Sí, justo allí. Dalle un tirrinín sellando así nas orellas, justo. E hostia, sellando así nas orellas. Tengo que mirar. Espera aí, a ver esta... Señor, hostia, sellando así no pescozo. Os tirrinín. Lizardo! Hola! Hola! Que estou... Deixa-me cando aquí. Que fai, home, que fai? Que está molestando ao señor? Estou sellando así nas orellas, dalle un tirrinín. Pero deixa a señora tranquila, home, que fai? Que estou aquí, que estou buscando os halógenos de Generosa que teño que topalos senón son home morto, home. Aquí está buscando os halógenos á señora nas orellas, home. Suba para arriba, home. Noviña para tocar. Suba para arriba, home, suba para arriba, deixese Que de... non podo porque eu teño que practicar, senón estou acabado, son home morto. Pero vamos a ver, que me está contando? Que Generosa mandoulle buscar uns halógenos? Os halógenos que teño que... O sea, unhas bombillas, e usted anda aí a señora nas orellas buscando. Xa como está con... Dios! Pero que bombilla nin que carallo. Vale. Generosa mandoume buscarlle os seus puntos halógenos. Puntos é... Usted non parece médico, esas partes do corpo que teñen as mulleres que hai que palpar antes do foguete para que estén, non hai? Bueno, yo... Halógenos, carallo. No, home, non... Non sei que estudian, agora non sei que estudian. Vamos a ver, home, vamos a ver. Eso que di usted son os puntos erógenos. Erógenos. Os halógenos son unhas luces que se poñen no techo para darlo. Non ten que ver... Que mal! A mí dame igual como se chama, me entende? Vale. Eu teño que llos topar porque senón son home morto. Pero que pasou, Agora Generosa xa non disfruta comigo na cama nin no palleiro. Entonces dame un ultimato, díxeme... Oye, tomo os puntos halógenos ou me deixa, estou perdido. Caramba, pois puxose radical generoso no tema, Se me deixa, Dios. Oi, pois terá que procurar usted ser máis cariñoso na cama, o que sei. Xa son cariñoso. Non, mire, eu podo lle axudar. Se quere facemos unha cousa, eu que podo é facerlle a generosa unhas pruebas e así salimos de dúdas, sabemos por que se lle apagou o apetito sexual. Porque claro, aí algo falla. Xa porrachá. Para iso non vai falta facerlle prueba ninguna que xa sei eu o que lle pasa. Sabe a causa, entón? Sí. Ese é todo por culpa do curso de chuminadas ese que anda facendo agora, home. Sí, home, Curso de chuminadas. De chuminadas, sí, home, que... Educación sexual, que lle chaman agora, entende? Desde que se apuntou ao curso ese, puxose tola. Non fai máis que pedirme que lle faja cousas raras, entende? Pero eso está ben, home, vamos a ver. Eso está moi ben, hai que aprender cousas novas, hai que experimentar co corpo, señor Lizardo. Iso é o que ten que facer usted, mire. Voulle botar unha mão no tema, mire. Teño aquí unha ilustración, mire, aquí salen as zonas erógenas da muller, non ve? Carallo. Aquí están as zonas erógenas da muller. Vimos a repasar, así usted, por chegar á casa, pon en práctica que a súa señora, vale? Explíqueme aí. A ver, por exemplo, unha zona erógena, o que é baixo vientre, a barriga, non sabes? Isto aquí é unha zona erógena, te toca por aí un pouquiño. Pero iso... Outra zona erógena, o que ven sendo aquí a nalga, zona da nalga, non? Con cariño, tocando aí. Perdido. Bueno, a ver, tampouco, son dúas cousiñas de nada, non é pa tanto, non é difícil. Pero usted non ve como é generoso, home. Co ese corpazo que ten. Home, é fuerte. Como lle vou topar eu? Aí hai dúas cachas, generosa desas ten 7 ou 8. Calle a paz. Bueno. Calle a paz. Por Dios, home. Usted é un animal, a mí non me extraña que generoso a queira deixarme. Fala así dela. Vamos a ver, usted probou algún punto destes con ela? Eu sí. Sí. Bueno, pues... O outro día xa pensei que fixera Diana nun. Anda, hello, a ver, conte. Cando velle no pescozo. Chupeille fuerte. Non sabe, por fun, baixeille hasta o peteiro. Entende? Oio, cuiñaba como un porco polo San Martiño, carallo. Entende? Claro. Diga. A ver. Entonces, aí está. Entonces é que lle gustou. Entonces funcionou. Porque se cuiñaba, funcionoulle. Aí está. Non funcionou como apartou dela dun sopapo que lle estaba clavando a rodilla no estómago. Claro, por eso lle berraba. Bueno, Gris. sempre hai detalles que lle vai facer. A ver, usted tamén o que pode facer é... A ver, pode probar a estimularlle a orella ca lingua. Estimularlle a orella, meterlle a lengua na orella. No, eso non Eso fa. volve as locas, probe. Eu se non fa, eso a min dame noxo. Bueno, a ver. Eu sou máis de lle morder así despaciño, entende? Pájaro. Pero tamén está ben. Sí. Funciona yo de morderlle a orella, sí. Que vai funcionar. Por culpa deso estou aquí onde os tío e xome. Anda, hello. Hello. Que lle pasou? Onde andaba lle mordisqueando aí. Entende? Emocioneime, e solvín fuerte, e meteuse un pendiente na nariz que eu teño aquí atrancado con un cheiro nada, entende? Non respiro por este lado. Pero, home, por Dios, pero
Non dou culle de aliante. Usted é un bruto. A ver, esas cosas hai que facelas con delicadeza, con tacto. Pero emocioneime. Emocioneime. A ver, déxeme botar a Mírame aí a ver se moderas. Acabo que... A ver, espera. Este lado non cheiro nada. Non cheira, poña para atrás. Home, xa se ve a tuerca do pendiente. Ten aí ao lado, pero son unhas pinzas a É coller. que eu respirando... E digo eu, vamos, usted o que é a zona erógena principal da súa señora tocoulle? Entende? Porque, a ver, igual generosa é unha muller destas que van ao tema sin andar coa orella con do... Entende? Pero esa zona que di usted, su generosa non é unha zona alógena. Si, si que é, Eso si que é, para si generosa que é. é unha zona restringida. Aí non deixa tocar. Non deixa. Home, se nos poñemos así, se é restringida, se non lle deixa tocar así, non faemos nada, entende? Nin consellos, nin outra cousa. Deixa aí, non quere, nin Pois por dígalle todo da miña lado. parte que entonces non vai facer nada, Pero, bueno, lá usted, faga como... Eu digo yo. Voulle sacar o pendiente despois, o xa Sácame problema aí. usted. A ver, espere, Ten cuidado que me manco un chisco no oso. A ver, ten que... Aí, aí ten, coño o pendiente, coño. Carallo, deixe que ainda yo levo É para de aproveitar. perla, non ve? Ainda lle pode regalar. Ai. Aí ten o pendiente. Ahora, o resto xa é problema de usted. Carallo, que dei no ceo, Dei a solución, ahora faga Bueno, como vexa usted. mire, sabe o que lle digo? Te dirá. Eu creo que o mellor é que cada un estimula as súas zonas como lle pareza. Xa carallo, porque andar con tanta No, mala obra aos a meus ver, anos. cada un estimular o seu é unha chapuza. Entendes? É unha chapuza, non se pode andar por aí. Vou estimular... Chaparracha. Non. É unha chapuza, levas facendo toda a vida nunca houve que xa hasta ahora, entende? Bueno, pero non ten que ver, usted está... Voume que é hora de cenar e teño que marchar. Gracias por sacar o pendiente. Pa onde vai? Por Dios, señor Lizardo, mire. Usted, digo, colleu a rutina de marchar todos os días sin pagar e agora xa non pregunta. Digo eu, é que agora xa nin preguntas hai que pagar algo pola consulta, é que isto... Que fai? Estou tocándolle os puntos halóxenos a ver se lle hablando ao corazón e me deixa marchar sin pagar. Punto halógeno, Mas deixa xa... para usted que me ven tocando. Tocar está tocando felices, home, por Dios. Ti tes puntos halóxenos. No, halóxenos no. Non tes? Halóxenos no. Arógenos. Arógenos tes. No. Lizardo, dalle... Faga un favor, Esta leva unha semana a mirarllos todos, Dios mío, que por paso. Felicitacións a Generosa.